Bos días a todos, moitísimas gracias pola súa atención. Comenzo, como é habitual, informando da situación da pandemia do coronavirus na Comunidade Autónoma de Galicia. Segundo os últimos datos que manexa o Servicio Galego de Saúde, neste momento nos hospitais de Galicia están ingresadas 196 personas, o que significa un 4,3% menos que no día de onte. Nas unidades de cuidados intensivos, nas UCIs, están 26 pacientes, o que significa un 7% menos. O número de persoas que siguen este virus dentro dos seus domicilios ascende a 2.505. Isto supón un 0,36% menos que fai 24 horas. Temos un total de 589 falecidos, unha persona máis que fai 24 horas. Esta é a situación que estamos a vivir na comunidade autónoma, onde seguimos reflexando que a maioría da capacidade instalada de UCIs e de camas está sin presión asistencial, o 63% de camas de 62%, de camas de UCI están disponibles, e tan só a patoloxía COVID utiliza o 5% das camas de UCI dos hospitais de Galicia, igual que a hospitalización. O 45% das camas dos hospitais galegos están baleiras e a patoloxía COVID só utiliza o 3% do total desas camas. Neste momento xa superamos os 183.000 test realizados na comunidade autónoma, 111.000 test PCR, 47.000 test de anticorpos completos e test de doble banda 24.228. Seguimos tendo uns bons datos desde o punto de vista de eficiencia dos servizos sanitarios. Neste momento, a taxa de falecidos por contaxiados seguimos sendo os territorios con menor taxa, xunto con Ceuta e Melilla. Galicia un 6,40%, España casi o doble, o 11,80%, e no caso de mortalidade por 100.000 habitantes, neste caso Galicia si suma a mortalidade nas residencias. Non temos información da media de España, en todo caso estamos no 21,78%, sumando mortalidade con residencias e sin coñecer cal é a mortalidade nas residencias no conxunto de España. Sin este dato, non obstante, España está no 56%. Por tanto, estamos menos da metade da taxa de mortalidade por 100.000 habitantes. Seguimos por conseguinte cunha boa evolución da pandemia. Debemos de insistiremos durante meses en que non podemos baixar a garda. A nosa posición epidemiolóxica é sólida, a nosa posición sanitaria, acabo de dar os datos, é francamente estable, con unha curva descendente continuada. Neste momento vamos a seguir traballando para disminuir todavía os contagios e, sobre todo, para estar preparados ante os rebrotes e para reprogramar, abrir a actividade hospitalaria e a actividade en atención primaria. A tal efecto, hoxe aprobamos, ademais de unha nova adquisición de material, o Consello toma nota do plan de reactivación asistencial en todos os centros de saúde da comunidade autónoma. Unha vez aprobado este documento no Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, previo coñecemento e colaboración cos colexios de médicos e tamén coas sociedades científicas do ámbito da primaria e, en conxunto, en definitiva, polo Servicio Galego de Saúde. Se trata de optimizar paulatinamente o funcionamento dos centros de saúde e dos puntos de atención continuada, ofrecer cada vez un maior servizo coa carteira de servicios gradualmente hacia a totalidade de prestacións nos centros de saúde e garantindo, por suposto, sempre a seguridade dos pacientes e, por suposto, dos traballadores, dos profesionais sanitarios. Tamén aprobamos no Consello o protocolo de reincorporación gradual do persoal administrativo, do persoal de servicios xerais da comunidade autónoma, tanto os servicios centrais como as delegacións provinciais e as delegacións territoriais da Xunta de Galicia. Aprobamos tamén un plan específico e monográfico para a prevención dos lumes forestais. Isto xa está fora dos temas relativos ao COVID-19. E este plan de prevención de lumes forestais está dotado con 30 millóns de euros. Empezamos de forma inmediata xa a limpar as franxas que circunvalan os núcleos e tamén as labores preventivas
fronte á campaña de lumes 2020. En no ámbito da educación tomamos dúas decisións: aumentar a cuantía das axudas en beneficio das familias para a compra de libros do próximo curso escolar, así como flexibilizar os límites de renda das propias familias para que haxa máis familias que podan ter subvencións para mercar libros ou material escolar e, ademais, que haxa máis axudas, non solamente máis familias, senón máis familias beneficiarias e máis axudas para todas as familias. Estas son as cuestións máis importantes do Consello de hoxe. Basamos de forma rápida a valorar o conxunto de acordos. A Xunta habilita unha orden de axudas destinada a subvencionar actuacións en materia de residuos de competencia municipal. Vamos a subvencionar para que os concellos podan adquirir vehículos para recollida separada de fracción orgánica dos residuos municipais. 4,5 millóns de euros, o que vai a facilitar a compra de 10.000 contenedores marróns, que son os que se dedican á quinta fracción, así que máis de 25 camións que compartimentan e se pode cun único camión recoller todo tipo de lixo, sobre todo nos concellos máis rurais, así como 160 puntos limpos que vamos a mellorar e a subvencionar con estos 4,5 millóns de euros. Do mesmo xeito, publicamos no Boletín Oficial do Estado unha orden para subvencionar aqueles concellos que queiran estar dentro do Pacto do Clima suscrito pola maioría dos concellos galegos e a Xunta de Galicia. Se trata, en consecuencia, de sufragar a elaboración dos plans de acción para o clima e a enerxía sustentable nos concellos da comunidade autónoma. Importante asunto, como lle refería, é a páxina rural. A nosa prioridade da saúde ten que facerse compatible coa prioridade forestal e cos dereitos e a seguridade nos lumes forestais ante a tempada de verán que comeza xa a iniciarse. A Xunta inviste 30,5 millóns de euros para o plan de prevención monográfico e un plan específico no ámbito da prevención dos lumes forestais. Aquí se incluyen as actuacións da Xunta e aquelas actuacións non só feitas polo persoal directamente da Xunta, senón por outro persoal, SEAGA, e outro persoal que financia a Xunta de Galicia para mellorar a prevención no ámbito dos lumes forestais en Galicia. Traballos silvícolas preventivos, creación e mellora de infraestructuras en defensa e intervención de mellora da xestión forestal o que ocupa estos algo máis de 30 millóns de euros. Empezamos e se executarán na súa maioría entre o 18 de maio e o 13 de xullo. Evidentemente, a partir do 20 de xuño ata o 13 de xullo podemos autorizar ou non as labouras preventivas en función das condicións climáticas. Pero vamos a intentar que empezamos tarde como consecuencia do estado de alarma, podamos dende o 18 de maio, se é posible ata o 15 de xullo, enfocar as actuacións preventivas ante os lumes forestais. Actuaremos en 46.000 hectáreas e en 5.800 kilómetros de pistas forestais e outras vías. Así faremos traballos de mantenimento en 3.207 puntos de auga. En definitiva, se trata de facer traballos silvícolas en montes e terreos forestais e nas faixas secundarias de xestión de biomasa, que son aquelas, como saben, que están no ámbito, no radio de 50 metros que rodean as casas dos núcleos de poboación de Galicia. Ademais de xeito complementario a esta planificación se contemplan tamén outras iniciativas como a dotación de material e vehículos, o plan de pastos cun investimento de 9,5 millóns de euros que se prevé iniciar entre os meses de maio e xuño, así como a silvicultura preventiva, as aldeas modelo e os polígonos agroforestais. En definitiva, estamos traballando, miles de personas empezarán a traballar de forma inmediata a partir do 18 de maio, que, aínda que se incorporen o 11 de maio, estarán durante unha semana aproximadamente preparando a incorporación sobre o terreo e a partir de ese 18 de maio máis de 5.500 personas estarán traballando nun sector que é o sector forestal con actividades silvícolas e actividades de prevención. Esperemos presentar o Pladiga, que é xa a fase de extinción
de lumes neste mes de maio e, en consecuencia, pechar a prevención e o Pladiga durante este mes e empezar os traballos de silvicultura e de esbroce de forma inmediata a partir do 18 de maio. Os contratos pasan de 3 a 6 meses, a contratación de todo o persoal, en consecuencia, neste momento que tan necesario é o traballo, podemos ofertar xa a partir do 11 de maio centenares de contratos no ámbito forestal. Temas educativos. Curso 2021, decidimos aumentar as cuantías de axuda para a compra de libros e flexibilizar os límites de renda para que haxa máis familias que podan verse beneficiadas por estas axudas para a compra de libros. Os destinatarios serán os alumnos de educación primaria, de educación secundaria obrigatoria e de educación especial dos centros docentes sostidos con fondos públicos, é dicir, tanto os centros concertados como os centros públicos. Para atender toda a demanda, o Goberno galego habilita unha partida de 19,7 millóns de euros que supón un 63% de incremento. Por tanto, estamos rozando os 20 millóns de euros, pasamos de 12,1 millón de euros do pasado curso a 19,7 millóns de euros neste curso con incremento ao 63%. Se trata de axudas para a adquisición de libros de texto, axudas para o Fondo Solidario de Libros de Texto e tamén axudas para a adquisición de material escolar. No que se refire ás axudas á adquisición de libros para a adquisición de libros de texto, a todo agora as rentas que podían beneficiarse eran rentas per cápita familiar igual ou inferior a 5.400 euros. Agora a subimos ata 6.000 euros. Ante a axuda eran 170 euros por alumno, agora serán 210 euros por alumno, o que supón un incremento do 23%. A todo agora, cunha renda per cápita familiar entre 5.400 a 9.000 euros, tiñan dereito a 90 euros e agora se sube entre 6.000 euros e 10.000 euros as familias beneficiarias e ademais se sube a axuda pasando de 90 a 140 euros, o que supón un incremento do 55%. Por tanto, aquelas familias cunha renda per cápita familiar igual ou inferior a 6.000 euros recibirán 210 euros por alumno e aquelas familias cunha renda entre 6.000 e 10.000 euros recibirán 140 euros por alumno. No caso de educación especial e de discapacidade igual ou superior ao 65%, sin requisitos de renda, recibirán 275 euros por alumno, o que supón un incremento aproximadamente do 10%. Nos alumnos en situación de garda e tutela, de primeiro e segundo de primaria, que se encontre en situación de garda ou tutela pola Xunta de Galicia, recibirán unha axuda máxima de 210 euros fronte aos 170 actuais. No que se refire ao Fondo Solidario, terán preferencia ao alumnado en xestión de garda ou tutela pola Xunta de Galicia cunha discapacidade igual ou superior ao 65% e se flexibiliza a alza os treitos de renda per cápita teñen garantido o acceso a 6 libros os seguintes alumnos. Os alumnos con renda per cápita familiar igual ou inferior a 6.000 euros. Antes estaba en 5.400. Tamén os alumnos que estén en situación de garda ou tutela pola Xunta, insisto, e o alumnado con discapacidade igual ou superior ao 65%. Pola súa banda, as familias con tramos de renda per cápita entre 6.000 e 10.000 euros terán dereito a 4 libros, 4 manuais. A todo agora eran familias con tramos de renda inferiores a 9.000 euros, agora poden chegar ata 10.000 euros. En canto ás axudas a material escolar, todo o alumnado matriculado en educación primaria e en ESO, cunha renda per cápita igual ou inferior a 6.000 euros, terán unha axuda de 50 euros. Antes, a renda per cápita chegaba ata 5.400. Agora subimos 600 euros ata 6.000. En definitiva, a Xunta repartiu de forma gratuita o pasado curso prácticamente 597.000 manuais, o que supón libros gratis para máis de 100.000 alumnos. Outros 26.700 alumnos tuveron axudas para a adquisición de libros de texto e máis de 93.000 alumnos tuveron axudas para material escolar. Coa incremento das axudas entre o 25% e o 40%,
máis o incremento de perfil de renda no próximo curso escolar. 7 de cada 10 alumnos recibirán libros gratis. Entendemos que era necesario facelo, dada a situación, seguro, complexa, que van a vivir moitísimas familias galegas como consecuencia desta pandemia sanitaria e o impacto nas economías familiares e, por suposto, tamén nas economías desde o punto de vista empresarial e no impacto social que supón este impacto económico nas familias e nas empresas. Tamén tomamos a decisión de reanudar a tramitación das axudas á investigación, tanto para contratar personal investigador predoutoral como para consolidar os grupos de investigación nas universidades galegas, como a contratación de investigadores de prestixio por parte das universidades de Galicia. Mantemos as mesmas condicións que tiñamos en anteriores convocatorias e reanudamos os trámites de convocatoria de 100 novas bolsas de contratos predoctorais, 8 millóns de euros, incremento do 7,5%. Tamén se reactivan os procedementos para axudas a grupos máis competitivos de I+D+I galega en 14,92 millóns, 14,920.000 euros, e tamén o programa de atracción e retención de talento de investigadores distinguidos. Empeza, pois, o prazo, con este incremento do 7,5%, para bolsas de contratos predoctorais, grupos de investigación e reter talento de investigadores distinguidos. Tamén seguimos reactivando procedementos que quedaron paralizados como consecuencia do estado de alarma. Reactivamos os procedementos expropiatorios para poder facer 3 infraestructuras importantes desde o punto de vista de vertebración do territorio. A primeira, o desdoblamento en autovía entre Nadela e Sarria, o primeiro tramo licitado por 24 millóns de euros, o acondicionamento á estrada Valdoviño-Cedeira, licitado por 4,4 millóns de euros, e tamén a fase de mellora da estrada entre San Sadurniño e Ortigueira por 6,4 millóns de euros. Necesitamos expropiar 530 fincas por un importe de 1,4 millóns de euros, e as obras que acabo de referir supoñen un investimento de 40 millóns de euros, e o que supón de permeabilidade e vertebración dos territorios aos que falo, tanto da costa norte da provincia da Coruña, as comarcas do Eume e Ortegal, e tamén a conexión da capital da provincia de Lugo coa vila de Sarria. Aprobamos un protocolo importante, o protocolo para regular a reincorporación gradual do persoal empregado público o traballo presencial que se veu interrompido como consecuencia do estado de alarma. É un protocolo que xa foi avaliado favorablemente por todos os sindicatos, salvo un sindicato, e que vamos xa a tomar nota por parte do Consello da Xunta como protocolo validado para que os empregados públicos que estaban traballando nas súas casas se empecen a reincorporar os servicios centrais San Caetano e Santiago, así como as delegacións provinciais da Coruña, de Lugo e Ourense, e as delegacións territoriais de Pontevedra e Vigo. Comeza con actuacións preliminares que darán comenzo o próximo luns 11 de maio, e trátase dun período de preparación que se prolongará durante unha semana. Tanto o personal con despacho propio como os espazos de traballo compartido nos que se cumpre a distancia de seguridade de 2 metros persoa por persoa. Do mesmo xeito se realizará unha relación de personal que pode teletraballar para daqueles casos en que non sexa posible a súa reincorporación por razóns de espacio, e tamén se consultará o personal a súa disponibilidade para reorganizar quendas de traballo a efectos de compatibilizar o uso sempre limitado das instalacións administrativas coa distancia de seguridade e distanciamento físico entre as persoas. Unha vez adoptadas estas medidas preliminares que acabo de referir, o Consello acaba de coñecer a proposta da Consellería de Vicepresidencia para ir incorporando de forma efectiva o persoal, e se irá facendo de forma gradual por fases. Concretamente, por 3 fases. A primeira comenzará o luns 18 de maio
e abranguerá ata o 25 de maio, donde continuarán traballando de forma presencial as persoas que xa o viñan facendo, que lle quero agradecer a todas estas, que a pesares da pandemia estiveran vindo a traballar durante todas estas 8 semanas do estado de alarma. Se incorporarán os xefes de servizo e os postos equivalentes como aquel persoal que non poda teletraballar. Isto será a primeira semana, as 2 primeiras semanas. Na segunda fase, que se inicia o 1 ao 8 de xuño, se incorporarán os que teñan despacho e espacio propio, así como os traballadores das oficinas nas que se cumpren os 2 metros de separación física entre os empregados públicos. E na última fase, do 11 ao 18 de xuño, se incorporará o personal que non puido facer nas fases anteriores, lóxicamente, no que se cumprirá a separación dos 2 metros e despois de acometer os axustes necesarios ás obras ás que facía referencia. O protocolo, aprobado pola maioría dos sindicatos de administración, detalla as medidas de organización de traballo como de protección individual e colectiva. Se seguirán usando medios telemáticos na medida do posible para evitar desplazamentos. Por tanto, aqueles que podan seguir traballando dende a casa, pois se podrán continuar durante un tempo e non será prioritaria a súa incorporación. O acceso dos visitantes ás dependencias administrativas será individual, agás causas específicas, se colocarán cartéis informativos de recomendacións de seguridade, os empregados públicos deberán medir todos os días a súa temperatura no seu domicilio e deberán de chamar no caso de que a temperatura sobrepase os 37,5 grados que permanecerán no domicilio na mentras siga con esta temperatura corporal. E tamén deberán quedar na casa se presenten algunha sintomatoloxía e a tal efecto deberán chamar o teléfono 900 400 116, teléfono de información do coronavirus, para informar ao órgano superior administrativo. Tamén se deberán manter as medidas de higiene recomendadas, os equipos de traballo deberán ser usados por unha soa persoa, disporase de produtos de higiene para a correcta higienización das mans, se establecerán, como digo, distancias mínimas entre mesas e, se non é posible, se establecerá unha especie de mamparas de separación das mesmas, se desinfectarán os equipos e as ferramentas postas a disposición do público visitante e se ventilará de forma frecuente a estancia administrativa. En definitiva, nos preparamos para volver, preservando sempre e diante de todo a saúde dos empregados públicos e, en consecuencia, tamén dos administrados que visitan as instalacións sanitarias. Como digo, faremos unha semana preliminar que empeza o luns e empezamos a primeira fase entre o 18 e o 25 de maio, a segunda fase entre o 1 e o 8 de xuño e a terceira fase entre o 11 e o 18 de xuño. Estas son as fases xa para incorporación paulatina dos centenares de persoas, máis de 1000 persoas que traballan en San Caetano, así como as plantillas de empregados públicos das delegacións provinciais e territoriais. No ámbito da economía tomamos 2 decisións. 160 iniciativas se presentaron no ámbito da innovación para desenvolver proxectos COVID. Acaban de ser seleccionadas 8 iniciativas. Se trata de 8 iniciativas que van a ter financiamento por parte da Xunta de Galicia. Das 8 iniciativas, 6 son PEMES e 2 de universidades, da Universidade de Santiago e da Universidade de Vigo. No que se refire ás PEMES, a empresa AMSLab para detención molecular in situ do virus do COVID-19, a empresa SETCA para traballar en cabinas esterilizadoras, a empresa Bionics Supply Chain para respiradores de baixo custo industrializables a escala, a empresa Técnicas de Xof para respiradores autónomos reutilizables, a empresa Fentotec para ventilador invasivo con control de impulsión lineal e Creativigo, consultores de innovación para un sistema de control de accesos por reconocimiento facial e captura de temperatura. Estas son as 6 PEMES que acaban de ser financiadas para desenvolver os proxectos en relación coa nova economía
co impacto do COVID nesa economía, e hai dúas iniciativas públicas. Na Universidade de Santiago de Compostela se financia o Instituto Universitario de Estudos e Desenvolvemento de Galicia para a cartografía de risco do COVID-19 nos espazos urbáns e rurais, onde se localizan os principais focos de contagio, con que factores territoriais se relacionan, etc. E tamén outro proxecto na Universidade de Vigo para a validación de operativas de voo con sistemas aéreos non tripulados para efectuar tarefas de desinfección. Estas son das 160 que se presentaron, os que lle agradecemos a todos eles, as 6 privadas e 2 públicas que acaban de ser seleccionadas pola Axencia de Innovación de Galicia. Outro asunto económico. A partir do luns 11 de maio creamos unha xanela única na Administración Autonómica para informar, asesorar a calquer tipo de pequena e mediana empresa ou autónomo que requira algún tipo de asesoramento económico de como debe de reorientar a súa actividade para mellorar a súa ratio de eficiencia e para facer fronte ao impacto económico das limitacións de oferta e demanda que se produce como consecuencia da pandemia. O programa IGAPE Responde terá un investimento de 3,650.000 euros e o obxectivo é dar resposta ás inquedanzas, dar resposta con servizos e dar resposta á reorientación do negocio. Calquer PEME ou calquer autónomo de Galicia ten a disposición o IGAPE Responde con esta nova plataforma que permite a autónomos e a PEMES unha xanela única para non só coñecer todo o equipo económico e o equipo de axudas que iremos ampliando ademais das que xa temos, senón tamén de consultoría. É dicir, información sobre liñas de axuda e funcionamento, asesoramento individualizado sobre como captar cada negocio. En definitiva, queremos axudar e por iso esa xanela única IGAPE Responde está a disposición xa dende o próximo luns e se porá en contacto a través de calquer canle telemático posible, xa sexa videoconferencia, chamada telefónica, WhatsApp, en definitiva, correo electrónico, todo aquelo que sexa útil, que pode evitar desplazamentos e custes en tempo e en diñeiro. Finalizamos con 3 asuntos no ámbito sanitario. 600.000 euros para seguir comprando material sanitario. Neste caso, autorización para 8 ventiladores volumétricos, 5.000 pulsiosímetros e outras 200 camas de hospitalización. Isto totaliza un total de compra de 600.000 euros. Seguimos, por lo tanto, traballando para renovar as camas, para ter camas en previsión e para seguir activando o número de ventiladores que son fundamentais para seguir incrementando o volumen de camas de UCI. Nunca tantas camas de UCI houbo na comunidade autónoma para estar seguros ante os posibles rebrotes que vamos a sufrir en relación ao COVID-19. Segunda cuestión, dentro dos protocolos do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, temos que aillar unidades dentro das unidades de cuidados intensivos para o COVID, de tal xeito que nunha unidade de cuidados intensivos aberta se poda aillar distintos boxes para que poda haber pacientes COVID convivindo con absoluta seguridade co resto de patoloxías. E a tal efecto, no Hospital Lucus Augusti de Lugo investimos 170.000 euros para instalar 33 portas automáticas nas UCI e nas unidades de reanimación anestésica. Se adoptan os boxes destas unidades para o illamento de pacientes ingresados por COVID. Se trata de comprar todo ese material e de instalar con pequenas obras ese material para que este listo nos próximos días e podamos, en consecuencia, instalacións eléctricas para a totalidade dos traballos de apertura automática e de sinalización das camas de REA e de UCI que poden perfectamente estar ailladas con pacientes COVID. E por último, un asunto importante no que se leva traballando semanas, o plan de reactivación asistencial de atención primaria. Levamos traballando durante semanas no Comité Clínico. Durante varios días recibimos aportacións e colaboracións dos colexios de médicos, das 3 sociedades científicas de atención primaria, por suposto das asociacións de ámbito sanitario, e unha vez validado polo Comité Clínico
do Servicio Galego de Saúde aprobamos este plan de reactivación asistencial de todos os centros de saúde e dos puntos de atención continuada. Facémolo tamén en varias fases, dende o momento actual, dende o próximo luns ata o mes de xuño, donde entendemos poderemos estar dando a cobertura sanitaria que dábamos prácticamente en tempos de normalidade. O obxectivo é establecer unha serie de medidas de garantía para os pacientes que acudan aos centros sanitarios e, por suposto, para os profesionais que son clave para que a sanidade funcione. Aproveito para lembrar que a atención primaria está xogando un papel, xa o xogou, un papel importante na recuperación da normalidade e, de feito, atendía máis de 3.000 pacientes nos seus domicilios a través da plataforma Telea. E agora a atención primaria se vai a basar basicamente na detención precoz de casos de COVID para evitar rebrotes que tanto preocupan a todo o mundo e, por suposto, que tanto nos preocupan no Servicio Galego de Saúde. E por iso, con este fin de evitar unha nova onda de infección, os propios médicos de familia que xa podían pedir PCRs coas limitacións do protocolo de sanidade no Ministerio, agora se amplía para que calquer médico de familia, ante calquer paciente que presente unha infección respiratoria aguda, poda pedir inmediatamente unha proba diagnóstica, unha PCR, que teremos obriga nos laboratorios de facela e darlle resposta nun prazo entre 24 e 48 horas. Isto é unha das novidades do plan de reactivación da atención primaria. Este plan de reactivación da atención primaria, validado polo Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, se inspira na potenciación de atención telefónica, na citación espallada de pacientes para evitar aglomeracións nos centros, no impulso de atención domiciliaria e teleseguimento e na limitación no acceso de persoas aos centros de saúde cuxo aforo continuará a verse limitado durante varios trimestres e probablemente durante varios semestres por razóns de seguridade. No eido da prevención dos riscos laborais, os centros de saúde estarán dotados de material necesario para a protección individual dos traballadores e contarán coas EPIs proporcionais e axeitadas cos riscos dos referidos traballadores. Se dará continuidade ás actividades formativas e informativas no ámbito da atención primaria para o persoal sanitario e non sanitario, e se identificará as tarefas de limpeza e desinfección tanto nas estancias dos centros como nos equipos de traballo. Tamén hai que destacar que se trata dun plan flexible, lóxicamente, que se irá adaptando ás circunstancias epidemiolóxicas e ás circunstancias de saúde que vayamos observando nos próximos meses. Según avancen as fases do plan, o persoal sanitario irá recuperando as actividades suspendidas, as actividades programadas. Quixera darlles algúns datos que poden ser de utilidade para os pacientes e para os propios profesionais. Por exemplo, corresponderá a cada servicio de primaria a reorganización das axendas profesionais en función das necesidades dos propios pacientes. Se prestará atención especial, por suposto, a recuperar na axenda os pacientes máis vulnerables ou aqueles pacientes que tiveran consultas anuladas como consecuencia do COVID e que estén pendientes de resolver. Para evitar a propagación do coronavirus, se intentará en cada centro sanitario facer dous circuitos de pacientes diferenciados. Os pacientes xerais e os pacientes con presunta patoloxía COVID. Se as dimensións dos centros sanitarios non permiten a doble circulación de pacientes, se prevé no protocolo a posibilidade de comarcalizar os pacientes de patoloxía COVID nun centro de saúde dentro da comarca. Xa o fixemos durante todas estas semanas, por exemplo, no Valmiñor, que hai 4 centros de saúde, un en Bayona, outro en Gondomar e 2 en Nigrán, pois se decidiu que o Centro de Saúde da Xunqueira en Nigrán fose o centro comarcal do Valmiñor para pacientes COVID. Por tanto, se non podemos manter os dous circuitos en todos os centros de saúde, as xerencias poderán tomar decisións de concentrar a patoloxía COVID nun centro comarcal que si garantice o circuito e os espacios diferenciados entre pacientes con patoloxía COVID e pacientes sin patoloxía COVID.
Entre as medidas que achega o plan se incluyen apuntamentos que abordarán dun xeito específico as especialidades sanitarias como a atención pediátrica, que manterá un circuito diferenciado, a atención obstétrica, cuxas consultas prenatais e puerperais serán realizadas preferiblemente de xeito telefónico, polo menos nas primeiras fases, as unidades de saúde bucodental, que é necesario protexer ao máximo a través de equipos individuais integrais os propios odontólogos e o personal que atende estas consultas, e as unidades de fisioterapia que irán recuperando actividade segundo os criterios de prioridade patolóxica e de menor risco de contagio. Tamén as unidades de atención farmacéutica, que mesturarán a atención telefónica e a atención presencial, e as unidades de atención de traballo social sanitario que se centrarán na detención proactiva de pacientes. Moi importante, cando un paciente se diagnostica de COVID, que estas unidades de traballo social o podan acompañar as súas familias para parametrizar e protocolizar o que hai que facer, o confinamento, e tamén que se poñan en contacto a través do paciente coas persoas que tuvo o paciente contacto nos últimos días. Por tanto, o plan de reactivación asistencial tamén procura impulsar a detención precoz de novos casos en atención primaria. Insisto, estamos xa traballando, asumindo moitos máis riscos, estamos traballando para intentar cumplir a nosa laboura asistencial. Pedimos absoluta colaboración por parte dos pacientes. Agradecemos aos médicos o risco personal e profesional no que van incurrir, a enfermería, o personal sanitario, o resto do personal non sanitario dos centros de saúde e dos puntos de atención continuada. E, se todo vai ben, esta etapa na que estamos agora, que finalizou o 4 de maio, dá paso a novas etapas. Unha etapa que inicia o 4 de maio e ata o 17 de maio, ambos incluídos, a etapa 1, a etapa 2, do 18 de maio ao 30 de maio, a etapa 3, de 1 de xuño a 14 de xuño, e a etapa última, do 15 de xuño en adiante, como a etapa xa de normalidade, dentro, por suposto, da detención precoz e da actividade preventiva no ámbito do coronavirus. Están todas as etapas señaladas mediante un protocolo que, permítame, que despois de lelo, o que teño é que agradecer e felicitar os autores do protocolo por esa forma tan sistemática e tan profesional de presentalo, e creo que é un exemplo de planificación e un exemplo de metodolóxico para que a inmensa maioría das preguntas teñan resposta no protocolo que o Consello da Xunta hoxe coñece a proposta do Conselleiro de Sanidade e que foi validado por o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde despois da colaboración que agradezo das sociedades científicas de primaria e dos colexios de médicos da Comunidade Autónoma, así como do resto de persoal de enfermería, etc., consultado. Empezamos, pois, a partires dende xa a activar a volta ao traballo presencial no ámbito dos servicios xerais da Comunidade Autónoma e tamén o traballo xa cunha cartera e cunha axenda máis ampla en atención primaria, do mesmo xeito que estamos xa chamando a pacientes con prioridade 1 nos hospitais do Servicio Galego de Saúde para empezar xa coa reactivación cirúrxica con maior intensidade nas próximas semanas. Moitísimas grazas. Quedo a disposición dos medios de comunicación. Buenas tardes. Informativos Telecinco cree que Galicia pasará a la fase 1 sin problema y qué le parecen las tensiones en la Comunidad de Madrid por la petición de pasar de fase. Es evidente que como todas las comunidades autónomas estamos pendientes de la decisión del mando único, es decir, del Ministerio de Sanidad, en relación a este tema, que es un tema clave. Es un tema clave para recuperar la movilidad de las personas y es un tema clave para recuperar miles de trabajos que en este momento están bloqueados como consecuencia de las decisiones y de las cautelas sanitarias que se concretaron en el estado de alarma. Nosotros entendemos que sí, que cumplimos los criterios que establece el Ministerio de Sanidad, los criterios conocidos, que esos están reglados y metodológicamente están concretados, y aquellos criterios que no conocemos, que estamos hablando de forma telefónica con el ministro y su equipo,
Entendemos que Galicia está preparada para pasar en todas sus provincias y en todas sus áreas sanitarias a la fase 1 a partir del próximo lunes. Entendemos que cumplimos esos criterios, que nunca hemos tenido una presión asistencial como han tenido otras comunidades autónomas. Es verdad que en Galicia hemos invertido muchísimo en hospitales, en el Hospital de Vigo, en el Hospital de Lugo, en el Hospital de Ourense, en el Hospital Almariño Lucense, en el Hospital de Salnés. Hemos ampliado las urgencias en el Hospital de Coruña, los bloques quirúrgicos y las UCIs en buena parte de la red sanitaria gallega en los últimos años, y por lo tanto hemos tenido una mayor capacidad de respuesta desde el punto de vista sanitario. Entendemos, pues, y espero que tengamos confirmación del Gobierno, de que Galicia pasa en su totalidad a la fase 1 el próximo lunes. Sobre las cuestiones a las que se refiere en la Comunidad de Madrid, quiero decirles que, como ustedes imaginarán, no tengo información sobre la decisión del alto directivo de la Consejería de Sanidad de la Comunidad de Madrid, y también estoy convencido que esa cuestión pues responderá a los típicos momentos complejos de los servicios de salud en toda España. Por consiguiente, no voy a hacer ninguna valoración sobre asuntos, primero, que no me corresponde, y en segundo lugar, que no tengo ninguna información, ni directa ni indirecta, sobre esa decisión. Lo que sí espero, porque es muy importante para España y es muy importante para la economía española, que Madrid tenga una evolución epidemiológica y una evolución sanitaria satisfactoria en las próximas semanas. Sí, sobre esta cuestión, el diario.es pregunta que cree que debería facer a presidenta da Comunidade de Madrid se o Goberno non lle autoriza pase a fase 1, e, por outra banda, que pasou para que vostede pasase da crítica á comprensión con respecto á prórroga do estado de alarma aprobada esta semana polo Congreso, se tivo algo que ver a emenda do PNV? Yo no creo que deba darle consejos a ningún presidente autonómico, e insisto, yo desconozco cuál es la realidad epidemiológica de la Comunidad de Madrid. Hablar de oídas en materia sanitaria es justamente lo contrario de lo que se debe de hacer. Si hay una parte de la política que debe de ser asumida con criterios estrictamente profesionales y con criterios clínicos, esa es la sanidad. Por consiguiente, empezar a opinar de cuestiones sanitarias que no afectan al territorio sobre el que uno tiene responsabilidad sería una irresponsabilidad que yo espero no cometer. Sobre mi opinión del estado de alarma y mi planteamiento del estado de alarma, yo creo que es un planteamiento conocido y es una opinión que he dado además desde esta misma tribuna, desde estos mismos lugares el pasado domingo. Creo que no es razonable mantener un estado de alarma sine die. Creo que no es razonable mantener un estado de alarma hasta que haya una vacuna. Creo que no es razonable mantener un estado de alarma durante meses o semestres. Y como creo que eso no es razonable, por eso planteaba que el estado de alarma, en el caso de que el Gobierno insista en él, debería de modularse. Y el estado de alarma aprobado en el Congreso de los Diputados se moduló. Y se moduló de una forma importante, que es incluir el criterio de la cogobernanza, de la corresponsabilidad con las comunidades autónomas en cuanto responsables de la asistencia sanitaria. Hemos tardado 8 semanas en darnos cuenta de que la responsabilidad de la atención a los pacientes, de la atención desde la atención primaria, desde el ámbito de la prevención, de la salud pública y desde el ámbito clínico, de primaria y de hospitales, es una competencia de las comunidades autónomas. Y creo que ha sido un acierto por parte del Gobierno que se dé cuenta de que sin las comunidades autónomas no se puede parar la pandemia. Sin las comunidades autónomas no se pueden salvar vidas. Y por lo tanto, el considerar que las comunidades autónomas, al menos, debemos de ser escuchadas antes de tomar decisiones definitivas, nos parece un avance importante en ese decreto de alarma que fue aprobado por el Congreso de los Diputados en su última convalidación, que creo que fue el pasado miércoles. Y por última, tercera cuestión, insisto, en mi opinión, el Gobierno, todos los gobiernos, debemos de tener un plan B, por si nos falla el plan A. Y en sanidad debemos de tener también el plan B y el plan C, por si nos falla el primero y el segundo. Y el planteamiento, creo que también lo dije, el planteamiento es, ante una pandemia sanitaria, debemos de utilizar
las figuras jurídicas y legales que están pensadas para la emergencia sanitaria. Todo aquello que se puede hacer en un estado de alarma se puede y se debe de hacer de acuerdo con la legislación sanitaria. Y si es necesario modificar la ley orgánica de salud pública, modifíquese. Pero no utilicemos un estado de alarma de sitio de excepción para tratar una epidemia, una pandemia, ya en una fase de superación del brote como en la que estamos ahora. Modifiquemos la legislación sanitaria para dar garantías y de todo aquello que necesitemos lo hagamos de acuerdo con la legislación sanitaria y no con una legislación excepcional en base a la cual estamos tomando decisiones económicas, decisiones laborales, y tomar decisiones económicas y laborales en un estado de alarma en base a un criterio sanitario es algo que yo no comparto. Por lo tanto, si tenemos un problema sanitario, utilicemos la legislación sanitaria para resolverlo. Pero no hagamos un estado de alarma para tomar decisiones económicas, decisiones empresariales, decisiones laborales, utilizando el estado de alarma al efecto. Eso es otra cosa. Y dicho esto, tengo que decir, yo no lo discuto, aquí me he pronunciado al respecto el pasado domingo, que si no se quería utilizar la legislación sanitaria, que al menos el estado de alarma fuese modulado. El estado de alarma en este momento ha sido modulado. Y añado, tenemos 15 días para modificar la legislación sanitaria, para dejar el estado de alarma para el pasado y iniciar una nueva senda para las próximas semanas o meses, de acuerdo con una legislación sanitaria que, si es necesaria, el Congreso puede reformar y puede ampliar en el caso de que así se considere oportuno. Sí, sobre la cuestión de la votación, Radio Cadena Española indica que la abstención del PP fue un jarro de agua fría para la reactivación económica y pregunta cuándo el Grupo Popular dejará la lealtad al Gobierno para ser leal con el crecimiento económico de España y si la abstención es una votación acomplejada que le deja en tierra de nadie. Mire, lo importante no es lo que se pueda interpretar en caliente sobre una decisión. Lo importante es si esa decisión es útil y si esa decisión es leal para los ciudadanos y para nuestro país. Y yo entiendo que la decisión que ha adoptado el Partido Popular en el Congreso de los Diputados, en mi opinión, es una decisión leal para los ciudadanos y para nuestro país. Dado que el Gobierno no tenía ninguna previsión legislativa para conseguir todo aquello que es necesario preservar en un estado de pandemia como este, es decir, no quiso modificar la legislación sanitaria, el Partido Popular le dio tiempo, 15 días, para que modifique esa legislación sanitaria y, por lo tanto, se abstuvo en el estado de alarma. Si el Partido Popular llegase a votar no a ese estado de alarma y la mayoría de la Cámara estuviese en el no, en este momento no tendríamos una legislación lo suficientemente perfeccionada para garantizar todas aquellas decisiones que tenemos que adoptar en el estado de alarma. Sin embargo, el Partido Popular le ha dado otros 15 días al Gobierno, ya avisándole claramente de que estos son los últimos 15 días, para que legisle, como ha legislado la República Francesa en una ley de emergencia sanitaria, o como han hecho los vecinos portugueses, dejando sin efecto el estado de alarma y pasando a lo que en Portugal se llama estado de calamidad. Yo creo que ha sido una decisión prudente y una decisión que no tiene más objetivo que defender los intereses de los ciudadanos y los intereses de nuestro país. Y con el tiempo se verá que el Partido Popular no puede seguir apoyando estados de alarma de forma indefinida, que se utilizan no solamente para las cuestiones sanitarias, sino que se utilizan para reformar cuestiones laborales, para reformar cuestiones económicas y para tomar decisiones en el presupuesto de las comunidades autónomas y prácticamente para legislar y ordenar lo que debe hacer cada ciudadano de los 47 millones a través de una orden ministerial, que por cierto se producen cada 2 o 3 horas en el Boletín Oficial del Estado. Y esto, y un Estado de Derecho, no es compatible mantenerlo sine die en el tiempo, como parece ser que pretende el Gobierno de España. Veremos si en estos 15 días realmente abandonamos el estado de alarma para incorporar legislación sanitaria adecuada
y poder seguir gestionando a la pandemia con seguridad, pero sin utilizar la figura excepcionalísima del estado de alarma, que más que un estado de alarma, en opinión de muchos juristas, ha sido durante esta semana o estas semanas un estado de excepción. Lo veremos en todo caso en el Tribunal Constitucional y lo veremos en bastantes demandas que metemos se vayan a producir, además de las que ya se han producido en los próximos meses. Sobre o cambio de fase, a Radio Televisión de Galicia refírese á preocupación de cidadáns por visitar a familiares de outras provincias e pregúntalle se é optimista con que o Goberno autorice a mobilidade en toda Galicia como reclama a Xunta. Nós temos unha proposta moi clara, así foi comentada polo Conselleiro de Sanidade en rolda de prensa, trasladada a todos os cidadáns galegos e foi onte tamén defendida na comparecencia parlamentaria que tiven a honra de facer no Parlamento de Galicia. A nós temos moi claro que a efectos de mobilidade o territorio debe ser único a comunidade autónoma e a efectos de peche ante rebrotes debemos de ter a posibilidade de pechar un concello, no seu caso, se é máis grave de pechar unha comarca ou se é moito máis grave que unha comarca de pechar unha área de saúde. Esa é a nosa proposta, unha proposta ampla para moverse e unha proposta de foco para pechar no caso de rebrote o territorio ou territorios que estén afectados polo foco. Vamos a ver si o Goberno acepta esta proposta. Vamos a verlo. Me dá a sensación que o Goberno está digamos, contundente coa provincia, o cual, na nosa opinión, desde logo, desde o punto de vista sanitario, non ten ningunha apoiatura, nin clínica, nin organizativa, nin epidemiolóxica, pero para o Goberno é moito máis fácil controlar, desde o punto de vista de movimentos, unha provincia que controlar todo un territorio. O comprendo, pero unha cousa é o que é fácil e outra cousa é o que é útil. E nós pensamos que neste momento Galicia está en condicións de poder moverse entre as distintas cidades e entre as distintas provincias. Quero decirlles que non son moi optimista ao respecto, pero, dende logo, esa é a posición da comunidade autónoma. Mobilidade no ámbito das 4 provincias e criterios de peche no ámbito de cada zona básica de saúde, concello, no ámbito de cada distrito sanitario, comarca, ou no ámbito de cada área sanitaria. E ese doble plantexamento é un plantexamento que nós pensamos que é un plantexamento correcto. Un despliegue amplio desde o punto de vista territorial e un repliegue máis limitado desde o punto de vista sanitario. Eso é o que defendemos. E estou convencido que obteñamos ou non obteñamos en esta fase, estou convencido que o futuro en seguintes fases pasará por aí. O Foro Económico de Galicia advirte dun retroceso do PIB nun 8,5% no mellor dos escenarios. Quere saber se vai tomar a Xunta algunha medida no eido económico para paliar esa caída. E, por outra banda, indica que Pablo Casado di que o seu modelo de referencia para afrontar a pandemia é o de Ayuso, se vostede tamén considera que o de Ayuso é un modelo a seguir na xestión da pandemia. O Foro Económico de Galicia está prestando un gran traballo dentro do Comité de Expertos. O Foro Económico xa fixo xunto co Comité de Expertos, cos directivos de principales empresas dos sectores económicos de Galicia, coa empresa familiar e tamén con outros expertos como o presidente do Colexio de Economistas, o Círculo de Empresarios de Galicia, en definitiva, un conxunto de expertos xunto co Foro Económico que conforma o Comité de Expertos da Xunta de Galicia. Por tanto, valoramos isto no Comité de Expertos. Eu creo que o PIB galego pode estar cunha baixada, cunha caída de 2 dígitos. Por tanto, este 8,5% encaixa dentro das previsións máis optimistas. As previsións máis pesimistas superarían os 2 dígitos. Igual que os parámetros en España. Non comparto os criterios do Goberno Central en relación coa caída do PIB español e co déficit público en España. Me parece que vai a ser máis abrupta, máis intensa, tanto a caída do PIB nacional como o incremento do déficit público do Reino de España. Por conseguinte, como decía, esta pandemia sanitaria pode ter un impacto nunha pandemia económica. Vamos a intentar disminuir esos impactos. Estamos en colaboración porque son os nosos expertos nomeados polo Goberno da Xunta de Galicia co Foro Económico. Temos 2 documentos xa a disposición que remitín.
o presidente do Goberno de España, por lealdade coa situación actual que vive España e en consecuencia que vive Galicia, todo o que o Comité de Expertos Galegos propuxo no ámbito de liquidez das empresas, do ámbito da liquidez das administracións públicas, tanto comunitaria como municipal, así como no ámbito das relacións laborais, foron postas en coñecemento do Presidente do Goberno de España, da Vicepresidenta Primeira e da Vicepresidenta Económica e da Ministra de Traballo, así como os grupos parlamentarios e os axentes do diálogo social. Por tanto, seguimos traballando con absoluta normalidade. E en relación coas declaracións ás que se refire, non coñezo esas declaracións. Creo que todas as comunidades autónomas de calquer signo político o que estamos intentando acertar coas nosas decisións sanitarias. La voz de Galicia, el decreto de suspensión de las elecciones gallegas especificaba que no se podrían convocar elecciones mientras dure el decreto de alarma. ¿Considera que tras el acuerdo del PNV que sí facilita convocar elecciones aunque haya decreto de alarma, le habilita usted también a hacerlo aunque siga vigente el estado de alarma? Y en caso contrario, si estaría dispuesto a modificar ese decreto publicado en el DOGA. Ese decreto do estado de alarma que se aprobou o pasado mércores se inicia un proceso, así foi comunicado por parte da Vicepresidenta Primeira do Goberno na conversa que tivemos o luns, de que o decreto iba a plantexar a cogobernanza e a corresponsabilidade das comunidades autónomas. Na miña opinión, eso debería ser o primeiro decreto que aprobou o Goberno de España. O estado de alarma é perfectamente compatible con que os representantes do Estado compartan entre sí a corresponsabilidade para levar efecto o estado de alarma. Se o primeiro decreto que aprobou o Goberno de estado de alarma xa tivera o papel que lle corresponde aos representantes do Estado en cada comunidade autónoma, traballaríamos moito mellor, teríamos moitas menos dificultades, a actividade económica se vería moito menos afectada e entre todos podíamos facer as cousas mellor. Non teríamos por que estar en interpretacións e en contrainterpretacións como as que ocurriron cos núcleos de población, cos mercados ao aire libre, cos temas da saída dos nenos, coas indecisións económicas que houbo, coas previsións do Boletín Oficial do Estado ás 11:30 horas, ás 23:30 horas, cando tiñan que entrar en vigor en 30 minutos para saber que xente podía ir a traballar ou non, que empresas tiñan que pechar ou non. Se a cogobernanza a implementáramos dende o principio, estou claro e estou convencido que isto iría mellor. En relación coa pregunta referida ao decreto aprobado polo Congreso dos Diputados, dice moi claramente algo que desde o punto de vista xurídico os xuristas defendían, e é que o estado de alarma non impide o exercicio do dereito ao voto, que é un dereito fundamental. E algo que os xuristas viñan defendendo no senso de que cando un presidente autonómico toma a decisión de suspender unhas eleccións en base á declaración do estado de alarma concreto, eso non se debe de interpretar no caso de que o estado de alarma se prorrogue de forma indefinida, porque de prorrogarse de forma indefinida, a legislatura se prolongaría de forma indefinida aínda que rematase. Se o estado de alarma de un país resulta que pode durar meses, trimestres e semestres e a legislatura finaliza sí ou sí nos próximos meses, podía producirse haber presidentes autonómicos, neste caso en Euskadi e en Galicia, finalizado o seu mandato e seguir sendo presidentes autonómicos sin parlamento, sin posibilidade de aprobar leis, sin posibilidade en definitiva de gobernar no senso amplo. Por lo tanto, non teño dúbidas de que o estado de alarma non impedía a celebracións das eleccións, pero por si acaso hai dúbidas, o goberno que quiso é clarificalas. Eu agradezo que a maioría dos grupos parlamentarios non se opuxeran, ben votando sí ou ben absténdose. Prácticamente a maioría dos grupos parlamentarios están a favor de que as eleccións nos parlamentos autonómicos se podan facer con independencia de que este vixente a prórroga cada 15 días do estado de alarma que veu aprobando o Goberno Central e ratificado polo Congreso dos Diputados. Tamén sobre eleccións, Faro de Vigo indica que Urcullo defiende elecciones para recuperar la normalidad institucional y social para afrontar la reconstrucción. Y pregunta si está de acuerdo con esto. A mí pareceme que efectivamente é moi importante
que haxa gobernos fortes, gobernos con períodos de tempo suficientes ante o reto faraónico e titánico que vamos a ter as comunidades autónomas un impacto na nosa economía, un impacto na nosa recaudación e un impacto na xestión dos servicios públicos que teñes prácticamente na súa totalidade conferidas ás comunidades autónomas. O que temos é que acertar cal é o momento, desde un punto de vista de seguridade sanitaria, que debemos de utilizar para convocar as urnas e poder votar. Esa é a incógnita que temos que acertar. Nesa incógnita, neste momento, que queremos despexar, é na que estamos traballando. Pero, por suposto, que nun momento de unha recesión económica como a que ven, nun momento dun incremento exponencial do paro como o que está petando xa nas listas de desemprego e nas afiliacións á Seguridade Social, en un momento dun incremento de débeda pública, de déficit público histórico, no que se vai a ver envolto a economía española, é evidente que os gobernos deben de ter o respaldo das urnas e un período de tempo suficiente para poder tomar decisións. Eu comparto ese criterio. E eu estou convencido, insisto, que o que nos queda é por despexar a incógnita de que quincena ou de que semanas pensamos que vai haber menos posibilidade de rebrote, no caso de rebrotes do coronavirus, que todos os especialistas nos indican que o lóxico é que haxa rebrotes no ámbito desta pandemia, desta infección. Sobre esta cuestión, nos diario pregunta se ve viable eleccións en xullo. Eu creo que acabo de contestar. Estamos intentando saber cal é a quincena mellor e cal é a quincena que presenta menos riscos. Vamos a coñecer, espero que este fin de semana, o estudio epidemiolóxico que está rematándose neste momento con 50.000 galegos, é o estudio epidemiolóxico máis grande que se está facendo en España. Veremos nos próximos días como sigue evolucionando o número de contagios do virus, sobre todo contagios intracomunitarios. Seguimos facendo PCRs, pero facemos PCRs, agora vamos a testar o resto dos profesionais sanitarios que ainda non testáramos. Temos 26.000 profesionais sanitarios testados, vamos a testar o resto, e así como a xente que traballa nos hospitais. Temos xa testadas todas as residencias. En definitiva, nos próximos días tenemos unha información máis axeitada de cando se prevé que poda estar nas quincenas máis seguras para poder mobilizar a xente desde o punto de vista de acudir aos colexios electorais. O meu compromiso é comunicar os grupos políticos cal é a nosa proposta razoada para producir esa convocatoria electoral. Teño que ser fiel a ese compromiso que asumín cando desconvocamos as eleccións do 5 de abril, como todo o mundo recorda. Sí, falaba do estudio epidemiolóxico. Europa Press pregunta se ten un avance oficial dos resultados e indica que hai médicos que abogan por deter o estudio porque di que dan moi poucos positivos. Pregunta se farán a segunda fase nas mesmas condicións ou prevén reformulalo con outro tipo de probas, como recentemente dixo que analizaban a posibilidade de facer unha mostra complementaria con probas distintas. Evidente que o estudio epidemiolóxico vamos a parar porque está finalizado. Onte tiñamos, creo recordar, 47.000 galegos testados. No día de hoxe pois superaremos, se fora necesario, os 50.000. Por lo tanto, o estudio epidemiolóxico entendo que hoxe está finalizado, senón será a primeiras horas do día de mañá. Por tanto, ese estudio está finalizado. Os test que utilizamos, volvo a reiterar, foron os test de anticorpos completos trasladados polo Goberno Central, que non valen, na nosa opinión, para un estudio de diagnóstico de cada paciente, pero sí para ter un orden de magnitude da circulación do virus, de se o paciente tivo algunha relación co virus, xa porque fora infectado e superara a infección ou porque este infectado nese momento. Ademais disto, tomamos a decisión de cruzar ese estudio epidemiolóxico con máis de 5.000 pacientes os que estamos facendo un test de anticorpos completos, non un test un test de doble banda, que é máis fiable desde o punto de vista diagnóstico, ademais de extracción sanguínea,
e o estamos cruzando en varios miles de pacientes para ver si dá ou non dá falsos positivos o estudio epidemiolóxico. Pero insisto, non estamos falando de diagnósticos, sino de estudios epidemiolóxicos, pero sí o estamos reforzando. Dixemos que dentro de varias semanas poderíamos facer outra segunda oleada. Vamos a ver a primeira, vamos a ver se hai no cruce algunha disfunción entre os test cedidos polo goberno central e os test que podemos utilizar no futuro, e tomaremos a decisión nas próximas semanas de acordo coa propia proposta que fixemos inicialmente. Primeiro eran unha oleada de 50.000, pasaríamos 3 ou 4 semanas ata tomar decisión se seguíamos cunha segunda oleada de outros 50.000. O que sí é certo é que neste momento en Galicia temos 100.000 test de doble banda xa entregados ao Servicio Galego de Saúde, máis outros 300.000 test donados por Inditex, que conforman un universo de 400.000 test, máis o proxecto no que están traballando os servicios de microbiología no complexo hospitalario de Vigo, Álvaro Cunqueiro, cun sistema pooling que nos vai a permitir testar a grupos de xente que traballa ou que está xunta varias horas do día para testar de forma masiva aos hospitais, aos centros sanitarios, as fábricas. En definitiva, sí temos moita potencia instalada de diagnóstico en Galicia xa neste momento. 4 Televisión pregunta cuándo llegarán precisamente esos 300.000 tests que han anunciado ahora mayores. Están comprados los 400.000, los 100.000 los tenemos desde hace unos días en el Servicio de Salud. Es evidente que no necesitamos 400.000 de forma simultánea, sino 400.000 de forma sucesiva, y entendemos que en las próximas semanas irán llegando los 300.000 restantes hasta completar los 400.000 totales. Pero le doy mucha importancia al proyecto de laboratorio del Meixoeiro dentro del Hospital Público de Vigo. Tiene una importancia estratégica importantísima, insisto, porque nos va a dar un diseño de cómo podemos hacer test masivos a población homogénea. Y eso va a ser, en el caso de que tenga éxito, creo que va a ser una forma y una fórmula que se va a utilizar en muchísimas comunidades autónomas y en muy buena parte de la Unión Europea. Estoy convencido de que es un sistema que se inició en la Segunda Guerra Mundial y que tanto un ingeniero de la Universidad de Vigo como los microbiólogos y los analistas y los farmacéuticos del Servicio de Microbiología de Vigo llevan trabajando durante semanas, han hecho ya pruebas en residencias de Vigo y de Ourense y el sistema ha funcionado. Yo espero que a partir de la próxima semana los autores y los protagonistas del sistema lo puedan explicar a los medios de comunicación. Galicia Confidencial refírese á distribución de paquetes de máscaras co logo da Xunta nas farmacias para parados e pensionistas e pregunta se non cree que é propagandístico que ademais de despilfarro económico que agora temos meter as máscaras en plásticos co logo da Xunta. E outra pregunta, hai unha semana falaba de 1.000 contratos, pero os sanitarios denuncian que se está utilizando a crise para precarizar o traballo e non respetar listas de contratación. Que pode dicir a este respecto? Bueno, non son 1.000 contratos, son 1.700 contratos. Por unha banda se nos decía que esos 1.700 contratos había que prorrogalos. Ahora se prorrogaron. Non sei exactamente en que consiste a discrepancia. Fai uns días en dúas xerencias se interpretou de forma inaxeitada as instruccións de prorrogar os contratos, se deixou sin efecto a ruptura desos contratos e se prorrogaron todos os contratos. Non sei exactamente o que se fai mal en relación a este asunto. Nos parece que esos profesionais os vamos a necesitar, polo menos durante os próximos meses, ata ver como funciona os rebrotes previstos para outono, de acordo con todos os expertos consultados. En relación coas máscaras financiadas pola comunidade autónoma, a min, en fin, sorpréndeme que se plantexe unha distribución correcta das máscaras. En primeiro lugar, o lugar onde se distribúen as máscaras con maior eficiencia e con maior asepsia é nas farmacias. E en segundo lugar, si o que quere ter unhas máscaras asépticas, o que ten, si pode, é compralas en paquetes pequenos que estén perfectamente ubicadas
e que estén fora da manipulación da persona que entrega a máscara ao paciente ou particular, o cual o que intentamos facer é meter esas máscaras en un lugar o máis aséptico posible e ademais cun manual de instruccións que é clave. Unha máscara mal posta é unha máscara que se pode inutilizar no mesmo instante antes de poñela. Por conseguinte, un manual de instruccións, facelas en paquetes asépticos e entregalas así todas xuntas con manual de instruccións nas farmacias nos pareceu que era a fórmula máis axeitada para garantir a propia asepsia da máscara que entregamos a 700.000 galegos con algo máis de 2,2 millóns de máscaras, que foi o que entregamos os galegos, o que estamos entregando os galegos nas oficinas de farmacia nos últimos días. Por unha banda se nos dixo que si podíamos intentar das máscaras, as dimos a 700.000 personas cos recursos máis baixos e as facilitamos, eso sí, a precio de coste 4 millóns a industria, a construcción, 2 millóns a autónomos, comerciantes e outro 1,5 millón, creo recordar, que os concellos. Por tanto, insisto, ese criterio é un criterio da asepsia nas oficinas de farmacia e con un manual de instruccións. A veces, visto o tono de debate de onte no Parlamento, ve factible acadar grandes acordos autonómicos para xestionar a crise? Bueno, evidente que onte non oculto que algunhas cuestións sí me sorprenderon, pero certo verdade que supoño que os partidos políticos, todos, incluído o meu, por suposto que estamos albiscando que entraremos en un período máis pronto ou máis tarde electoral e que eso vai a conlevar pois certos posicionamentos parlamentarios por parte das forzas políticas. Pero eu sí vou a tratar, na mentras teña responsabilidades, de buscar acordos, si non totales, si parciais. Por qué? Porque estamos traballando con esa metodoloxía. Se non quixera buscar acordos, non faría un comité de expertos. E ese comité de expertos nos dixo hai que dar liquidez. E fomos a primeira comunidade autónoma xunto con Asturias que anticipou a nómina de 2 meses, anticipos de nómina, a todo o personal dos ERTES, ante o impago en prazo do Goberno Central. Por certo, o Goberno Central parece ser que tamén vai utilizar a figura dos anticipos vía entidades financeiras que utilizou Galicia e Asturias. Se non tiveramos interese en acordar, non lle íbamos a pedir un comité de expertos pluridisciplinar con distintas sensibilidades e poñer a disposición esas recomendacións dos grupos parlamentarios de forma inmediata e traer documentos sólidos sobre os que negociar, tanto o diálogo social, sindicatos, empresas, grupos parlamentarios, e unha vez que teñamos os documentos sólidos, de diagnósticos sólidos e de propostas sólidas, podemos sentarnos a negociar. O resto, non entro en outras metodoloxías, é dedicar moito tempo a falar e pouco tempo a pensar. E creo que neste momento o que temos que facer o contrario, dedicar moito tempo a pensar e pouco a falar. Unha vez que o teñamos pensado, falamos de forma concreta e acordamos de forma eficaz. Esa é a nosa metodoloxía de traballo que explicamos ás organizacións sindicais, empresariais e os grupos parlamentarios. Por conseguinte, non sei se esta atmósfera que dende o 5 de abril, mellor dito, dende febreiro, que convocamos as eleccións, impregna a situación política galega, que eu a comprendo perfectamente. Comprendo perfectamente que a situación política galega está impregnada dunha atmósfera electoral que empezou no mes de febreiro, que se tuvo que paralizar en marzo, que íbamos a votar o 5 de abril e que agora necesitamos un calendario certo para poder votar coa maior seguridade sanitaria nas próximas datas, porque a legislatura está finalizando, esmorecendo definitivamente. El Correo Gallego, ¿qué le parece la propuesta de Isabel Celaá para que solo la mitad de los alumnos vuelvan a clase a partir de septiembre? Y también en el plan educativo había quedado una pregunta colgada sobre la preocupación que dicen las AMPAs, que se sienten desamparadas porque los niños no están recibiendo ningún tipo de formación telemática y les preocupa el próximo curso. Nosotros lo que sabemos de la ministra Celaá es titulares de entrevistas en la prensa. Paréceme moi sorprendente que unha ministra
do Goberno de España diga que a partir de setembro as aulas serán de 15 alumnos e que o resto poderán facer o curso telemáticamente das súas casas. En fin, lle pedimos á ministra que nos convoque para falar en serio de un tema tan serio como a educación, ¿no? Por lo que sei, según me dixo a Conselleira de Educación e Formación Profesional e Universidades, creo que está prevista unha reunión a próxima semana. E en relación coa fórmula de estudo, coa fórmula de estudo telemático non presencial, comprendo todas as inquedanzas dos pais e das nais que están preocupados se os seus fillos teñen os coñecementos suficientes para pasar de curso, se durante este trimestre, lóxicamente esta última evaluación, pois é unha evaluación absolutamente atípica. Se tiñamos as notas da primeira e da segunda evaluación, pero non da terceira. Como vai influir isto no curso definitivo? Son as falta de coordinación do Goberno Central, eso é evidente, deixa a cada comunidade autónoma que faga o que considere oportuno, incluso a cada centro educativo, e nós, dentro de esa orde ministerial, no mando único, o que intentamos foi pois perfilar e dar máis datos e un parámetro un pouco máis axeitado aos profesores que están nunha situación, como os pais e as nais e os propios alumnos, nunha situación inédita como a que estamos vivindo. Moi ben, pois moitísimas gracias.